Volve a escena a parella responsable do aparcadoiro ilegal da Lavacolla en Santiago. A última vítima é un cliente que lles confiou o coche e que o recuperou en estado de sinistro total. A muller esnafrouse na entrada do aeroporto e fuxiu. Agora non hai seguro que responda. Deus en chamar aparcadoiro fantasma e, como a todas as fantasmas, volveron de súpeto, con susto e con desgusto. Unha granizada así de repente, superpotente, o coche accidentado, xa non vía ninguén. Iba rápido e que se equivocou de carril. Quedou o coche do revés. Nin pola dereita nin pola esquerda entrou de fronte contra o gardarraíl, saltou por riba, arrincou o ras un farol e quedou encaixado. O coche, porque a condutora responsable dese negocio ilícito que tanto deu que falar, fuxiu. Pola dirección na que circulaba enténdese que ia recoller o cliente, o dono do turismo, e o seu gancho e tamén parte da estafa. Coñenche o coche no aeropuerto, ti darlle as chaves, non che dá ningún tipo de papel, de resguardo, nin de contrato, e entregancho na mesma terminal. O cliente en ningún momento sabe onde queda o coche. Non. O coche quedou sinistro total e, como bo negocio ilegal, non hai seguro que se faga cargo. A vítima, supostamente un veciño da estrada, non ten con quen falar. Non é unha empresa legal, polo tanto non ten seguro de responsabilidade civil e calquera cousa que lle pase ao coche, quen paga é o cliente final. Como neste caso. Neste caso, pois, o coche siniestro total e quen ten que asumir ese coste é o cliente final. E incluso aparcan en zonas prohibidas, excesos de velocidade, ao final todas esas multas chegan ao cliente final. Mesmo bloquearon no móvil, como fixeran outras veces. Non é o primeiro coche que estragan, como xa denunciara outra clienta hai un tempo aquí na Televisión de Galicia. A matrícula arrancada, posta no parabrisas, con unha cervexa dentro do coche, viñan bebendo cervexa, e desta maneira nos entregaron o coche, sin ningunha explicación ni ningunha responsabilidade. Usan os propios vehículos dos clientes para uso personal. O sea, algo tan incrédulo como eu, por exemplo, teño ido de testigo a juicios contra eles e usan os propios coches dos clientes para ir ao juzgado. A parella ten varias causas abertas e non só por un negocio ilícito, tamén hai denuncias contra eles por ameazas a clientes, a competencia, a veciños, tamén por apropiación indebida ou por infraccións de tráfico. Teñen algo de todo e seguen en acción. O último que se sabe é que andaban na busca de terreo pola zona de San Marcos, a un paso do aeroporto, o seu centro de operacións.